empezar mandando unha mensaxe de unidade e esa mensaxe está conquerida. É verdad que esa mensaxe de unidade nos dá confianza. Nos dá confianza porque isto non vai a ser fácil. Non vai a ser fácil que os intereses de Galicia se recollan o 100% na política pesqueira común, porque aquí vamos a competir moito. Somos 27 países da Unión, máis os intereses económicos dos países que teñen tratados coa Unión, máis os eh, as coincidencias de intereses nos mares da Unión Europea que teñen os distintos países que están fainando. Eso é certo, pero tamén é certo que aquí hai un partido aberto que temos que pasar primeiro polo Ministerio, estou convencido que ese partido Galicia vai a ganar, pero que ten que pasar pola Comisión Europea para chegar ao Parlamento que é o que vai a decidir a política pesqueira común. Vamos a ver se si somos capaces de facer o que fixemos a todo agora, seguir xuntos a todo final. en seguir xuntos a todo final significa, lóxicamente, ter posibilidades de éxito na maior parte da nosa proposta económica, da nosa proposta de emprego e da nosa proposta social. Eu quise